E io ora, ora. Non vos vexo. Non se miran cabezas blancas. Non sodes... Non sodes vellos, son todos novos, pero solo se miran cabezas blancas por los focos. Muy ben, amigos. Carballiño. Xa pasou Manuel de Ferisa. Pasaron as mañanas e vamos a acabar o seu concerto con Coribantes. Unha banda que nace en Botecaldelas, fai 13 anos, e que dende generación en generación, desde os máis cativos hasta os máis maiores, están involucrados en esta banda tocando. Só nos une unha cousa, a música. Vale? Entonces queremos compartirlo con todos vos e que vos tamén non estedes sentados solos, temos espacio suficiente para bailar. Así que se queredes, aquí estades. Vamos entonces a empezar un paso doble da terra, paso doble chamado A Españolita, que comeza así. Que disfruten. Moitísimas gracias. Bueno, un pouco estamos probando. Necesito un poquinho panderetas, queren un poquinho de gaitas, se pode dar. Vale. Vamos a seguir cun vals. Un vals engrazado. Que vais un pouco de trompetas, dixeronme pandereta. Un vals creado en Pontevedra, que leva o nombre de Vals de Muradelle. Vals para sentilo, para que sea o principal para sacarvos a bailar. Unha parexa xa saíu, a ver se saen máis.
Así que xa sabedes, vamos a disfrutar cun vals.
Moitísimas gracias. Estás sentado, ¿sí? É que non fai frío. Estás acostumbrado xa. Nós xa estamos un poquinho que xa... Mais tendes aí un piño que cojonudo a ver para aí. Vamos entón a pasar. Xa pasamos por unha... un paso doble, un vals, unha jota. E como non, faltanos a muiñeira. Unha muiñeira feita na casa chamada Muiñeira dos Catro Ventos, que ven dun monte que está en Ponte Caldelas, que dá, supuestamente, día xente maior, que dá os Catro Ventos. Vamos entonces con esta muiñeira. Bueno, non sei se anda por aí un home dun polo azul que pon aquí un escudo de coribantes. Por favor, que te miren ben, porque aí non te miran. Entras aí, forte aplauso para él. O sea, ese home trae algo nas mans, que son os CDs de coribantes. Un Dende a Alma, que naceu no 2008, tarde, e outro Camiños, que nace no 2015. Aí podedes, pois, un pouco mercalos, elteraos, o que estáis escuitando aquí tamén que está aí. Entonces, agora vamos cunha peza feita que non cede de Camiños, que, como di a palabra Camiños, foi cando a nosa xente, nosos os tuveron que emigrar lá polos anos 40, 41. Penso que aquí tamén moita xente foi emigrante, e cando eu tuve pues, o placer de estar en Venezuela, e coñecí moita xente daqui do Carballiño, e tratáronme xeñar, pero ali a música galega tamén se vive de outra maneira, e colleron pezas tamén da fora, e dende deste caso vamos a tocar unha peza cubana que ten un nombre moi peculiar, que se chama A Viuda Alegre. E a mañar, a mitad xa están pensando, a ver, sorprenden. Este nome tan alegre que leva esta peza unha rumba moi preciosa, que se chama así, e composta alá en Cuba, e pasámola ahora a gaita. Entonces deixo vos con O Miro, teclado, e A Viuda Alegre.
acaban as o acceso, a ver. Non sei. Creo que son todas as horas. Que tal? Pues a noite, bueno, agora xa non fai tanto frío, eh? E bueno, e ao tocar esta peza eu penso que va a desabitar... O a mitad ou algo máis. É bonito estar desde este lado do escenario, tocando con os músicos aquí detrás, que vemos de 4 ou 5 grupos distintos. Aquí hai persoas que están na banda de música de Rubiós, na banda de Pontevedra, de Salcedo, no grupo Son de Seu. É dicir, a música é tan universal que con 2 ensaios e a veces cunha peza mandada por internet podemos tocar xuntos. Pero claro, iso non sería, non tendría ningún valor se non houvese concellos que apostara pola música en directo. Por eso, moitísimas gracias ao Concello de Carballiño por poder unir tantos grupos en Coribantes e os que acaban de tocar, como Maianas, Manuel de Felisa, que está tocando aquí. Repito, gracias Concello, e para o Concello, e para o seu concejal Manuel Dacal. Esta peza, espero que vos guste, porque aquí tamén, como dicía Andrés, hubo moito emigrante, sobre todo en México. E esta peza ten moito de migración e de México en especial. Agua del Pozo. Por lo tanto, eu non sei se bailar xa tamén para quitarvos a mitad. Ten cuidado que está a muller por aí. Mira, venga, que máis colle. Non vexas caras, vai ser a rumbo. Mira, estas que se ríen todas de aí, seguro que queren bailar contigo. Deben estar de aí demais. A pili roja, la morente, pa estas son dos coller. Bueno, vamos entonces. Sabes esa canción, non? La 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 la. Ala. Ala, Carballiño. Ay, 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 ay. Hay que pegar fuerte, me cago en la leche. Vamos a ver. La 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 la. Pues dedicado a Jorge Negrete, de Jorge Negrete a Carmen Sevilla. Agua del Pozo de la Virgen Mexicana.
o máis. Arriba! Como decía Jorge Negrete, a Carmen Sevilla, final. Recuerda de mí, no te vuelva a suceder, con el amor no hay que nada. Agua del pozo de la Virgen Mexicana, para que vuelvas a querer. ¡Se acabó! Muy bien, muy bien. Sí, señor. Vaya, por Dios. E foi me tocar que saí hoxe do hospital. Vamos a ver. Por unha vez na vida, quero bailar con usted. E vai me dicir que saí agora do hospital, home. Que tal vai a cadera? Dentro de un ano bailamos outra vez. Voute buscar, horas. A conga, os traeremos a conga. Bueno, vamos a seguir ahora algo máis tranquilo. Un vals feito en Campo Lameiro. Para tranquilizar un pouquinho. Este sí que o pode bailar, que este é tranquilo. Chámase vals do Campo Lameiro. E traémolo directamente sacado, xa do forno, que é a terceira ou cuarta vez que a tocamos en directo. Vamos entonces con esta peza tan bonita. Thank you.
No, no, todos, todos no. Sí. ¿Me conseguís algo para el comer? Xa te encontrei tierra no ano pasado. Pois hecho tinte, eh? Ay, mira. Mira quen era. Cambiácheme polo novo. Bueno, vamos. Ahora cambiamos xa todo. Te chamamos a o que sexa, un rock ou o que faga falta.